O profesorado implicado no proxecto Clases en Fume vimos observando dende hai anos o aumento de fumadores dentro da unidade familiar de cada alumno e alumna. Pensamos que este aumento de fumadores podería estar determinado polo aumento de situacións de desemprego. De aí surdiu a idea de realizar unha enquisa utilizando os formularios de Google. O alumno de primeiro ESO A elaboramos unha enquisa que o seu objetivo era avaliar a presenza ou non do tabaco no noso ámbito familiar. Os resultados son os que seguen. Dun total de 26 alumnos, máis do 50% convivimos con máis de 4 familiares. A pregunta de se hai fumadores na casa, máis do 50% declaramos que non contamos con persoas que fuman. Máis dun 46% aseguramos que hai ata un máximo de 2 fumadores na casa. A partir desta pregunta, o número de respostas redúcese, posto que os que non convivimos con fumadores non continuamos realizando a enquisa. Os resultados a partir de aquí fanse en función de 12 alumnos, os que sí convivimos con fumadores. Na seguinte cuestión, queríamos valorar a presenza de fumadores ou fumadoras. Dos 12 alumnos que continuamos a enquisa, observamos que en 3 casos fuman tanto homes como as mulleres, que forman parte da nosa unidade familiar. Con todo, podemos ver na gráfica que o número de fumadores homes é maior. Máis da metade dos compañeiros temos algún membro da unidade familiar en situación de desemprego. En concreto, 7 dos que realizamos a enquisa. Temos algún progenitor no paro. Se atendemos a situación de desemprego entre homes ou mulleres, o número de mulleres en traballo aumenta considerablemente. Resulta alarmante que máis da metade dos progenitores fuman na casa, un 58%. Fuman dentro da casa e, ademais, fuman máis de 3 paquetes a semana o 60%. Cando se pregunta se algunha persoa da unidade familiar deixou de fumar, a resposta maioritaria é non. Incluso se observamos exemplos de persoas que deixaran o ámbito e volven retomando. Outro dato que resulta destacado é o hábito, ao redor dun 75%, de fumar na nosa presenza. Con todos estes datos podemos concluir que case metade dos que realizamos a enquisa convivimos con fumadores, 12 dun total de 26. Unha cantidade alarmante logo das múltiples campañas de prevención ás que non nos teñen acostumados. Máis da metade dos que convivimos con fumadores temos algún membro da unidade familiar en situación de desemprego. Isto leva a pensar que a súa situación laboral, persoal e económica non lles impide deixar o hábito. Un 60% fuma máis de 3 paquetes a semana. Confirmamos así a plena adicción. O tabaco segue a ser un hábito masculino máis seguido moi de preto pola muller. Só hai unha diferenza de 3 proxenitores masculinos. Fumar dentro da casa e en presenza de menores aínda segue a ser un hábito generalizado. Un 58% de proxenitores fuman dentro da casa. Logo de analizados, contrastados e valorados estes resultados, observamos que o aumento do tabaco está relacionado co aumento da situación de desemprego entre algún dos membros da unidade familiar. Para o curso que ven, xa en segundo da ESO, comprometémonos a que o noso proxecto de Clases en Fume 2016-2017 vai encaminhado a disminuir estes alarmantes resultados.